Portugal revive o pesadelo dos incendios que asolan o país. Arestora hai 53 grandes lumes activos, os que se enfrontan máis de 3.000 bombeiros exhaustos despois de días de traballo. Xa hai un falecido, 700 evacuados e máis de 10.000 hectáreas calcinadas. As lapas medran alimentadas por unhas temperaturas que se achegan nalgúns puntos aos 47 graos. Con vento forte e sen case humidade. Todo o país está en alerta vermella. Saúdos, boas tardes. O primeiro ministro portugués xa cualificou este xoves como o día máis grave na súa loita contra os incendios e confirmou que o país estará en estado de contingencia ata o próximo domingo. En Galicia tamén preocupan os incendios nos concellos ourensáns de Ribadavia e de Melón. No de Melón arderon xa 85 hectáreas e as lapas achegáronse a zonas habitadas das aldeas de Vilaverde e de Barcia. Aí vivironse momentos de nerviosismo, aínda que polo de agora non hai ningunha vivenda afectada. Mentres, o incendio de Ribadavia leva arrasadas 65 hectáreas de terreo. Esa provincia, a de Ourense, leva xa 3 días con aviso vermello por temperaturas extremas. E hoxe a cousa non muda. Tanto na comarca de Valdeorras como na Conca do Miño manteñen o nivel de risco máximo. Demetrio. Por temperaturas extremas, 40 grados agora mesmo. Estamos nas piscinas de Oira. Un día normal de verán estarían completamente aitegadas. Hai pouca xente, porque ni siquiera aquí é posible refrescarse. Por iso a maior parte dos ourensáns deciden adoptar outra medida, quedarse na casa. Hasta que se pode salir con as persianas baixadas, o ventilador posto e aguantar. E é que nin a auga dá resfriado con estas temperaturas. A do Miño está, escoiten, a 26 graos. As imaxes que están a ver son as correctas. Esa temperatura da auga da que lles falamos non é nin do mar Mediterráneo, nin dunha piscina climatizada ou a pleno sol, é a temperatura da auga do río Miño, o seu paso pola cidade de Lugo estes días. Tampouco de noite dá tregua a calor. Esta imaxe é de Santiago, pero podía ser a de calquera vila galega. As fiestras abertas ao caer o sol, intentando airear as casas para poder dormir. Algo moi difícil cando as temperaturas estiveron ben por riba dos 20 graus mesmo de madrugada. E ollo estes días cos pementos de padrón cando fagan a compra ou nos restaurantes, porque a calor está facendo que piquen máis. Estas temperaturas tan altas estresan o pemento e fan que aumente unha substancia que se chama capsaicina, que é xusto a que fai que piquen, aínda que estean ben regados. O tempo aféctanos a todos e de moitas formas distintas. Por iso nos preocupa tanto saber como vai evolucionar. Polo de agora, seguimos tendo zonas en risco máximo pola calor. Diego. Sí, xo dixemos, terceiro día consecutivo. Mañá non teremos un risco de nivel vermello, pero seguirá apertando a calor. E como sempre desta hora, quizáis o mellor é que vexan o mapa dos avisos que xa están en activo dende a 1 ata as 9 da noite e van comprobar que de novo unha xornada máis. Tan só a Mariña se libra pois desa calor extrema pola tarde, mesmo algún episodio de trebuento pode refrescar un pouco o panorama. Fíxense tamén na costa que o vento do nordés pois pode soprar con intensidade, mesmo deixar un aviso como aquí lles indicamos en zonas do litoral da Coruña. Hoxe, nalgún punto de Galicia, non se desbota a probabilidade de que academos o pico máximo de temperatura desta vaga de calor. Faremos un repaso desta vaga de calor nuns minutos. Tamén nos imos ocupar da economía. Bruxelas recortou a previsión de crecemento de España pro ano que ven e prevé que a inflación siga disparada durante todo este ano. A Comisión Europea prognostica un escenario económico sombrío polo impacto da crise enerxética, o que se suma unha suba de tipos de xuro que vai ser inminente, Alexandre. Sí, 2023 será o ano da crise económica por mor desa inflación disparada e todas as incertezas aparelladas á guerra de Ucraína. O PIB español manterá o seu crecemento este exercicio nun 4%, pero descenderá ao 2,1% no 2023 e peor o pasarán as economías de Alemania, Italia ou Francia, que mesmo poden entrar algúns meses en recesión. E todo por esa inflación que este ano, este 2022, pechará en España no 8,1%, segundo as previsións económicas da Comisión Europea. O goberno español asume que a inflación seguirá moi elevada e xa adianta que terá que revisar as súas anteriores previsións, asumindo que os prezos subirán por riba do que se cría.
es evidente que la evolución durante la segunda parte del año pues va a depender de manera significativa a cuáles puedan ser las acciones que se produzcan por parte de Rusia y cuál puede ser el impacto en las grandes economías europeas. O corte no suministro do gas ruso que trae de cabeza a Alemania pode complicar tamén o abastecemento enerxético en España. Iso é o que teme o goberno. De feito, a vicepresidenta terceira reúnese coas empresas e cos sindicatos para buscar alternativas ao gas. Luis. Sí, Marta, rolda de contactos de Teresa Rivera con todos los asientes implicados para diseñar un plan de contingencia. Desde as eléctricas, as gasistas e as petroleiras participan tamén os empresarios e os sindicatos. Un posible corte do gas ruso pode complicar o inverno, tamén as familias, e por iso o goberno convidou os representantes dos consumidores. O que trascendeu é que haberá unha guía de consumo responsable e que tamén se preparan plans de eficiencia enerxética. Moitos ollos seguen postos na central térmica das Pontes e nas dúbidas sobre o seu futuro inmediato. O goberno encargoulle a Red Eléctrica que estude se hai que reactivala malia tela desbotado por queimar carbón. O presidente da Xunta cree que con este paso o executivo recoñece que errou o querer pechala sen ter antes alternativas reais para producir enerxía. Eu espero que o goberno central aproveite para darse conta que non só a ideoloxía pode ser a que presida a toma de decisións en aspectos tan importantes e que hai que escoitar as administracións que estamos aquí, hai que escoitar as empresas, hai que escoitar os traballadores e intentar facer as cousas ben. O Consello da Xunta aprobou a concesión das medallas de Galicia que este ano distinguen os traballos da promoción do Camiño de Santiago. Os galardóns recaen no arcebispo de Santiago, Xulián Barrio, o expresidente do Comité de Expertos da Ruta, os traballadores da rede de albergues, a Asociación Discamino, e no primeiro comisario do Xacobeo do 93, o profesor Xosé Carrotero. Xoves 14 de xullo, comezamos.